O futuro sempre é incerto, pero nós estamos loitando para que eles teñan unhos dereitos. Reclamo pois unha maior participación tanto das asistentes sociales como dos médicos, como yo non é a súa función informar destes temas, para que as persoas con dano cerebral sepan un pouco por onde moverse. Sería un bon reto de futuro, que non todo o mundo teña que chegar a Santiago, senón que de algún xeito tamén nos podamos expandirnos e chegar donde están as persoas que nos necesitan. Eu creo que a colaboración entre a asociación, organismos públicos, organismos privados, se temos unha boa relación, pois chegaremos moito máis e comunicaremos moito máis. E agradecerlle aos que viñeron antes todo o que fixeron hasta agora e que nós seguiremos loitando todo o que poidamos para seguir adiante. Bueno, eu penso que de cara ao futuro temos que facer realidade aquel lema que di que unha vida salvada merece ser vivida con dignidade. Eu espero que o futuro de Sarela sexa infinito, sexa na liña de desenvolvemento, de innovación, de calidez humana. Aquí é un refugio para toda esta xente, por lo tanto, Sarela ten que continuar e ten que seguir crecendo. Que haya más centros especializados como Sarela, porque hay mucha gente que le da el ictus y los familiares y los enfermos necesitan estos apoyos. Para min Sarela é casi como un fillo, non? Porque eu vin a nacer, crecer. Eu non teño a nadie, levo 20 e pico de anos e sigo ligada a Sarela e hasta que poida. Non sabería como agradecer todo o traballo que fixeron por a miña familia, xa non por min, por a familia. É todo moi importante o que se fai aquí. Estareivos agradecidos eternamente. Aquí estamos moi contentos e moi ben atendidos e moi agradecidos. Está moi ben. Está moi ben. Agradecer a todos por lo ben que se portan comigo. E que mientras eu non estaba aquí, que iba a diálisis, me chamaban a casa a preocuparse por min. Xa non é o estar aquí fora daqui tamén, é verdade. O viernes é o peor día da semana. E o domingo é o mellor día da semana para min. Por vir o lunes a semana para aquí. Sin o centro de Santiago de Compostela non penso a vida. Para min isto é a vida.